Ola a todos. Vou vos falar de Gloster, que é unha ferramenta 2.0 que nos permite crear murais digitais multimedia. Primeiro, hai que registrarse. Eu, como xa teño creada unha conta, accedo, xa podo acceder directamente a crear un novo blog. Gloster Edu ofrécenos estas posibilidades, escoller un tipo de formato. Vou coller, por exemplo, este, que trae xa unha serie de elementos para poder utilizar. Eu, personalmente, prefiro eliminalos e escoller eu os meus, os propios, e ilos engadindo eu pouco a pouco. Quizáis o primeiro que hai que escoller é o muro. A min gustame neste caso é o panel, un muro nunha cor única, sólida, e vou utilizar este muro. E ir eliminando os distintos formatos que teño para escoller eu outros. Ben, o primeiro que vemos aquí é a posibilidade, a barra de ferramentas de Gloster, todo o que nos permite texto en calquera formato destes. Ben, neste caso sería o texto, que se pode, vedes que podedes cambiar o tipo de letra, engadirlle un link, traer cara adiante, cara atrás, borrar, ben. E despois todas as outras opcións, a parte de texto, imaxes, por exemplo, que podes subir do teu ordenador, engadir a través dun link da rede. Eu, como xa teño algunha, por exemplo, vou a utilizar esta. As imaxes, por exemplo, ou os arquivos de vídeo ou de audio, podeselles poñer un marco. Eu neste caso elixes entre todas estas posibilidades. Eu vou no poñerse en marcos, simplemente a imaxe do autor. Vedes que podedela redimensionar. E outras posibilidades, pois arquivos, por exemplo, de vídeo tamén, que podedes subir desde YouTube. Eu xa teño subido a través de URL, podería ser. Vou usar este sen ningún marco, de acordo? Un arquivo, por exemplo, do autor recitando un poema cando recibeu, con motivo de recibir o Premio Nacional de Poesía. Poderíamos seguir engadindo imaxes, porque non hai que esquecer que os gloss son elementos gráficos, sobre todo, que nos permiten, pois, traballar múltiples aspectos do currículo dos alumnos, autores, por exemplo, de literatura, personaxes históricos, etc. Ben, poderíamos tamén engadir, por exemplo, algún elemento gráfico que gustanlle moito aos alumnos, pois hai nos de distinto tipo, por exemplo. Pois imos poñer este, utilizar este, por exemplo. Se vexo que non me interesa, pois simplemente con borrar xa está. Queremos coller outro, pois imos, por exemplo, a este. Usamos este. De acordo? Ben, unha vez engadido todo o que queremos, pois dámoslle a agardar co nome que desexemos. O Gloster vai nos mandar engadirlle unha serie de categorías. Categorías, por exemplo, de estudios sociais e demais. E podemos rematalo, dámoslle a finalizar e xeneranos un link que podemos enviar por un correo electrónico, podemos incrustar nunha páxina web, ou mesmo podemos imprimir. Quedaríanos, pois, máis ou menos así.